espera, calma. Cando era un neno pequeno, e empecé así con eles hasta hoxe, que me gusta, que me encanta, é o que máis me gusta. Pois meu pai levántase a mañán, suele madrugar e marcha cos cabalos toda a mañán. Despois ven, suele facer a comida a él cando non pode miña nai e despois de comer volve a ir cos cabalos hasta a noite. Eso é o que suele facer, de lunes a viernes, a sábado e a domingo. Bueno, vámoslo levando así, andando por aí cos cabalos, facendo de comer cousas, a veces fanse cousas así, traballos, xa de pequeno traballei nun bar, entonces tocaba moitas veces estar na cociña, axudar ao cociñeiro, entonces por eso me gusta a cociña moito. E anda cos cabalos así todo o día. É a afición dele. Ir por aí, tomar uns viños bueno, de farria, cos amigos tamén, me gusta ir. Pois son unha persona moi activa, anda dun lado para outro, non para un momento. Home, pois, eu penso que con cualquier animal, o que se dedica aos animales é unha persona noble. E concretamente aos cabalos, pois el que lle gusta, que leva toda a vida neso, porque se lle ve que lle gusta, porque anda a feiras, vai a ver, compra unes, vende outros. Non me acordo moi ben porque, a ver, éramos pequenos. Só me acordo que o día que cheguei do colegio un día, esa miña avoa, que antes vivíamos na casa da miña avoa, nos dixo que fóramos a avisar a miña nai que meu pai que tuvera un accidente. Miña nai estaba mariscando, fomos onde a ela e lle contamos. E despois, pouco a pouco, pois nos dimos conta do que lle pasara. Tiña moito medo que cando despertara que se encontrasen as pernas, dixía, madre mía, este home... Pero bueno, levouno ben. A ver, foi duro, al saber lo que pasó e tal, foi bastante duro. Pero bueno. Hoxe podía ter as pernas, pero non, porque ele tuvo mala experiencia nunha operación, nuns inxertos que lle fixeron e iso, que tuvo hemorragia interna e iso, e xa non quixo saber de máis nada. E eu estou animando, pero non. Niso xa quedou así xa mal. Non quixo seguir así aos médicos dicir, porque tiño que cortar un pedaciño máis aquí e tal, na rodilla. E non quixo, porque pasou moi mala experiencia e non quixo. A ver, non é un problema tan grave, hai cousas peores. El porque se estancou un pouco tamén, senón el coas pernas sería un pouco máis independiente. É o mismo cando estás ben, que despois porque ele axudaba ben moitas cousas e depois era eu sola para todo. Tiñamos 3 rapaces pequenos, que deso non é un golpe duro. Estaba o día así medio a chover algo, así a chover, había máquinas a traballar ainda na carretera, e o coche escapoume, así, eu viña a 80 por hora, e o coche escapoume, petou descontra o quitamedos, e entrou o dicho pola miña porta, saliu pola outra. Un desgusto porque o coche non era meu. Madre mía, escajallei o coche e tal. Nesto, eu salín para fora do coche porque era dirección única, para entrar na autovía. Parece que estaba aparcado. E os coches non paraban.
e salín para fora, eu xa estaba sin pernas, unha perna, a outra tiña pero mal, porque moi mal. Entón puxeme así, fora do coche, e parei os coches, e parou un señor, e dixome, tranquilo que non pasa nada. E nesto chamou a ambulancia, nesto para outro señor, mas que chamou o helicóptero tal, dixe, no, o helicóptero non chamei. E chamaron o helicóptero, entón chegou a ambulancia, e máis o helicóptero. Eu estaba na camilla da ambulancia, xa me cambiaron da camilla da ambulancia para do helicóptero. E entón ali estou a facer preguntas sobre de onde era, de onde non era, o que, bueno, a facer preguntas para que non parar de falar. E nesto eu en ningún momento perdi o conocimiento ni nada. Incluso ainda me dixeron que iban chamar á casa e tal, e dixen, non, á casa non chamar hasta 1:30, 2 da tarde, que é cando está a muller na casa, que claro, iba á ribeira, iba ao mar. E entonces chamaron, collerme aquí o teléfono dun señor que pon fulano de tal, e chamaino, e dicir que eu que non podo ir para lá, que eu quero estar con el, que tuve un accidente que non podo ir. Efectivamente. E nesto xa me cambiaron po helicóptero, e do helicóptero xa me levaron arriba ao hospital. O choio das pernas, eu xa sabía que cando tuve un accidente, cando tal, que estaba sin unha que xa estaba, e a outra que ao mellor que me podían salvar ou non, pero ao final non me salvaron. E entón eu, claro, estuve 3 días coa respiración artificial, e cando me despertaron, o médico na min e tal, dixeme, que Manuel, como estamos tal? E claro, non sabía certo se tiña outra perna ou non, se me puderan salvar. E dixo yo ao médico, como quere que esteamos, home? Sin pernas e tal, e dime, e que? E iso que? Le faltan las 2 pernas, le faltan, eso non é unha cosa tan grave, los hai moito peor que a usted, tal, xe, home, si, pero polo menos tuvera unha e tal. E yo, le faltan las 2. E eu dixo, non me rompín a cabeza, como eu vivino, non me rompín a cabeza, entendes? El ve a cousa ben, de feito, o dixo, botei, o accidente tuve o 9 de noviembre, e o 23 de diciembre vim para a casa. Eu tiña que volver a ingresar, e non volvín a ingresar, eu estuve na casa e non volvín a ingresar. E salindo por aí que o día de fin de ano eran as 4 da mañá, millamos a muller da casa duns amigos ás 4 da mañá e aos 5 de tomar o chocolate, aquilo e outro, e as pernas, cuidado daquela maneira, pero que non me, vivino, e non me rompín a cabeza, pero sabía o que pasar e pasou fora. Quer dicir, a veces, claro, tiñas altos e baixos, porque o máis que me preocupaba a min era que a muller a traballar, os rapaces pequenos a traballar, e eu que me gustaba tanto traballar, cheo de salud, con todo, e non poder axudarlle. E aí foi onde máis me rompín a cabeza, ves? E o bailar, que o bailar tamén. E o bailar encantábame. De feito, agora aquí as festas do pueblo, todo non vou, porque a mí encantábame bailar. Nós íbamos a moitas bodas, e eu iba, a miña boda, a mellor boda que había era onde había armonía, de bailar e deso. O comer, comes en calquer lado, por comer, pero onde había armonía era o que me gustaba a mí, o bailar, madre mía. E eso, hasta agora, bueno, vamos levando a vida así, para diante, e tirando. Pero sin romperme moita cabeza, de corazón. Non me rompín a cabeza con nada desto. Seguir, desde que adaptar o que hai, e punto. Non hai máis. É feliz. Estou dentro da miña gravedade, estou feliz. Ese é o que hai. Moi feliz, que podía ser de outra maneira. Podía estar alá, como dicen os vellos, alá, hai 13 anos. E xa non existía. E gracias a Deus, hai que dar gracias a Deus por estar aquí, con todos ustedes.
Cambiaron cousas, pero, bueno, fumo adaptando ao que hai, fumo adaptando ao que hai. Claro, non é o mismo poderte mover en por ti, ca ter que ser manexados por outros, porque tens que ser pa ir a un lado, pa ir a outro, tens que hacer unha persona que te leve no coche, aquilo e outro, cámbiache, mira a vida moi diferente, e máis o dicho, pa salir con amigos, pa todo, non é o mismo, non é a mesma alegría ca eso, sabes? Porque, a ver, sínteste incapacitado, e dices contra, o mellor sales cos amigos, pensas que estás facendo, a ver, ostras, teñen que ter cuidado de ti, por aquilo, por outro, e entón non é o mismo, mírala moi diferentes. E no traballo tamén moitas cousas che cambian, porque non podes facer moitas cousas que facías, moitas. Traballar a terra, traballar eso, non podes. Con pernas e sin pernas, eu a calquer lado. E outra persona, eu teño falado con amigos que, madre mía, eu se estou como a ti, pois eu morrería. Eu aquilo, eu outro, eu non sería capaz de salir da casa. A min eso non me pasou, eu sempre tuve ganas de salir pa diante e punto. E veciños, de todos. Se volcaron moito cando tuve un accidente, volcaronse todos moito no ocorrido, moito. No tema deso, todos. Vivir hai que vivir. Faltan as pernas, faltan. E máis aquela dos brazos. Se che faltan os brazos é máis problemático. Pero hai que vivir. Como o que queda cego, o que queda tal. Hai que vivir.